As canles fluviais son parte imprescindible da paisaxe do interior de Galicia e configuran a beleza do seu contorno. Nesa Galicia interior, o Miño e o Sil marcan coa súa presenza os territorios que percorren. Por medio das imaxes das coleccións de negativos, positivos e postais do Arquivo do Reino de Galicia, podemos reconstruír este longo percorrido dende León ata a súa desembocadura no Atlántico, na que o río fixa a fronteira con Portugal. O Sil nace en terras leonesas e atravesa parte da provincia de Ourense de Lugo, na que conforma vales, Valdeorras, Quiroga e Canóns, Ribeira Sacra, de seu e polos seus afluentes, Selmo, Soldón, Quiroga, Lor, Cade, Vivei, Mao. Prestouse para cultivos singulares e actividades que aínda conservan a súa pegada, a minaría, as ferrerías, ata se converter nunha das concas esenciais para a actividade hidroeléctrica. A bacía do Miño ocupa máis da terceira parte do territorio galego. Ao chegar aos Peares, recibe a afluencia do Sil e xuntos percorren xa a parte occidental da provincia de Ourense e a provincia de Pontevedra. Pero con ser este con diferenza o afluente máis importante, dende o seu nacemento o Miño vai recibindo a achega de outras canles, como Meira, Longo, Anllo, Parga, Narla, Ferreira, Lea, Neira, Loio, Búbal, Avia, Tea, Louro, Pexegueiro, Lonia, Arnoia, Deva, Barxas. O Miño baña cidades importantes como Lugo e Ourense, Ribadavia e Tui, e dende crecente serve de lindeiro entre a provincia de Pontevedra e Portugal. Serpenteando vai o Miño, fondo ás veces como o mare, pero sempre caladino. Repouso nunca trubara, desque e Miño, nin tampouco, do seu sono despertara. Rosalía de Castro, A volta ao lar.